Eu estou, Aí. Vale. Dos de entrada, vamos allá. Espera un segundito. Pois coñecín antes a súa poesía cando estudiaba en Salamanca. Foi unha fortuna cando veño ás terras de Parga e Guitiriz. Os primeiros veciños cos que me atopei pois dixéronme que aquel poeta pois que xa morrera, que fora para Madrid. Fun dándome conta que non era verdade, que estaba aínda en Madrid, gracias a Deus. E teño a posibilidade de coñecer as súas raíces, o seu berce e a persoa. Cando queráis. Vale, que conste que... No, pensei que era vital. No, pensei que non. Quen foi Díaz Castro? Ni idea. Non teño ni idea. Un poeta galego. De onde era? Non sei. Un escritor, un poeta de Guitiriz. Díaz Castro foi un señor que foi da parroquia dos Villares. Un poeta, pois ben. Se é un poeta, si, eu que era un poeta. E vai morrer aquí, a Guitiriz. Cree que un poeta nace ou faise? Eu penso que nace. Ai, que vergonha. Creo que é algo que levas dentro, un don, un sentimento especial. Nace e se fai, por supuesto, se non estudia, pero penso que ten que nacer tamén da persona. O desexo de escribir, eso é o primeiro. O primeiro é ter desexos de encender unha fogueira e despois xuntar a leña para facela. Que despois a inspiración sería como o misto para lle poñer lume. Para expresármonos ben, pois tamén hai que ter unha serie de coñecementos. Por tanto, o poeta naces con ese desexo de expresar, pero faste. Realmente el tuvo a fortuna, porque naquel tempo pois era difícil, de que chegaba o xornal á súa casa, de que o seu pai, que era escribinte no Concello, fornecese aquel fogar de algúns libros. Cando Xosé María tuvo posibilidades, pois xa el iba ao quiosco, á librería, para el os libros eran compañeiros e amigos da súa andadura de cada día. Como era a vida dun neno hai 50 anos? Pois a vida de neno, máis ou menos, sería como é hoxe. Pois na escueliña e... Por máis dura que a de hoxe en día, porque non creo que tuvera moita infancia. Que todo era letra, branco e negro, sin dibuxos. A ir coa atrás das vacas. Como agora non era. A ver, eu non sei, que eu non teño 50 anos, pero imagínome que era bastante máis complicado que o tedes agora tedes moi fácil. Relacionábanse máis, non estaban tan solos pois cunha videoconsola, xogaban con calquer cousiña. A infancia e a patria de un son as raíces, e que iramos ou non van con nós. Bueno, na infancia gustaba de facer camiño, descubrir, por exemplo, os achados, os achádegos así prehistóricos. Gustáballe tamén recoller os nomes das flores, dos animais. Empezou a facer versos aos 13, 14 anos e quizás xa antes. Por exemplo, sobre as formigas, as árbores que tiña ao seu arredor, sobre os gaiteiros, un pouco as festas, o que el vía e o que el lle sorprendía. Foi un neno que se fixo home agradecendo a vida que lle dese o entorno que lle deu. Crees que Guitiriz ou a Terra Cha é poética? Eu penso que sí. Non sabería dicirche, Paisaxe, fala... Penso que non. Penso que non. Xente que ten espírito de... pois así de escritor, de artistas, hai moitos por aquí por Guitiriz. Penso que debera de ser máis, pero sí. Algo de poetas. Dice o refrán que de locos e poetas todos tenemos un pouco. Pois para min,
A poesía é unha filosofía moi aplicable para a vida, que nos axuda a ter outro optimismo frente ás cousas. Como agarrar a vida e dicir que nós estamos aquí, estamos sentindo e pensando isto. Nos podemos preguntar se é que hai que entenderlo, ou se hai simplemente que sentilo e que vivilo. Isto non é meu o que vou dicir, senón que o decía Juan Ramón Jiménez. E entendemos o que din as fontes cando cantan, ou o que din os paxaros cando chían. E, sin embargo, algo nos conmove. Nimbos? Non sei, nin idea. Non sei que non tenta preguntar. Pois Nimbos é un libro o único que me parece que tiña publicado Díaz Castro. Non li nada dele. A poesía tampouco é... En si a palabra un tipo de nube, me parece. Ademais, en galego cústame bastante ler, Nimbos é esa coroa que levan os santos. Para el tamén era como un nimbo de luz, non? Unha coroa que el lle daba e lle transmitía as cousas máis pequenas, a erva pequerrechiña, a lúa. Algo tan simple como o título danos a idea do que Díaz Castro pensa da poesía, que é unha iluminación para ver o que esas cousas teñen de alguma maneira de eternas, de fermosas e de verdadeiras. Coñeces algunha poesía del? Si, a máis famosa creo que é Penélope, pero bueno, non sabría recitar. Es bonita, Sí, sí. El dominaba sobre 14 linguas ou algunha máis. E claro, escolleu un traballo que non daba nada, traductor. E daquela ser traductor, co esforzo que supón dominar tantos idiomas, traballaba de día e de noite. E penso que é unha das razóns tamén de por que publicou tan pouco. E curiosamente, un home que coñecía tantas linguas, e algunhas delas que lle darían unha proxección moito máis grande, cando quere expresar o que lle é máis íntimo e máis querido e máis cercano, pois utiliza a lingua da súa infancia, o galego. Ten algún inédito en castelán, algún libro inédito, e quixo que non se publicase porque el quería ser un poeta en galego, non? Apostou polo noso idioma. Se a lingua é unha casa, e é a casa na que vive o noso espírito, o noso pensamento, a que realmente é a nosa propia casa é a nosa propia lingua. E entón non ten sentido vivir en unha casa alugada, pagando unha renda todos os meses, tendo unha lingua propia. O aprendizado de linguas é como abrirnos ventás ao mundo. Cantas máis, mellor. E cantas máis ventás teña a casa, máis luz vai ter. Traerán os camiños algún día a xente que levaron Deus é o mesmo. Jesús María. Por que crees que inicia Galicia se todavía? Pois porque somos o país do mundo, e digo así, que menos se quere a si mesmo. Viñamos da ditadura, daquela noite oscura que dixo outro poeta amigo del, Celso Emilio Ferreiro. Entón, ler en galego, pois, ás veces convertíase nun desafío. El costáballe aparecer en público, mesmo recitar os seus propios poemas. Entón, tamén iso un pouco creou unha creba entre el e a sociedade, non? Esquecer as persoas que tanto fixeron polo noso país
pois é un autodesprezo, e por ese autodesprezo nos caracterizamos os galegos e as galegas. Pero é perigoso ler autores galegos, Se os lemos e pensamos neles, pois ao mellor xurde desa lectura un galego ou unha galega contentos, orgullosos de selo. Que faga un autor imprescindible da nosa literatura a un home de un só libro, é porque este libro é moi poderoso. Como un río quixera eu ser, cantar con estrelas no lombo cara ao mar, deixando unha chorima en cada pedra e unha vago de Deus en cada erva. Ter a paciencia que ten o silencio, que a miúdo non respetamos cando nos di algo. Protagonistas en querer selo, cantos silencios nos contamos. É tan solitario, el pensa que non o escoitamos. Hai unha cousa clara como o sol, nos nosos ollos non está feita a luz do mundo. O abrente frío que se abreu cando abrimos os ollos sobre o mundo. E eu como a néboa sobre os outros montes, que lles cova ferez e mairas vaguas. E eu como a estrela que entra polo oco do lousado do pobre na agonía. E a oscuridade que lle deu existencia a luz é testigo das cousas máis bonitas e feas. Mais aínda cobarde por escaparlle o sol egoísta. É xusto, pois dinos que tamén brilan outras estrelas. Hai unha cousa clara como a luz, que non é pra nós a música do mundo. A promesa raiante da hora enorme en que se dixo outro home veu o mundo. E eu como un fondo, río de recendos, de voces e de luces, como aire, que veixa todo e non se apousa en nada, máis que no sangue, na raíz do sangue. E eu como a mesma tranquilidade, tomarme un respiro, como aire, irme se ven o vento para levarme, como amor xa vira outro cando este amaine. Hai homes cheos de sombra, homes a contraluz, que che van ver a Deus como un mar de luz. A noite é necesaria para que ti poidas ver sobre o medo e o mar as estrelas arder.